Bienvenidos a una nueva entrevista de Atlántico TV. Os acompaña nos Alex Mene, bienvenido. Hola, bienvenido, bienvenido bueno, a todos. Tienes docente de Vallada Baladares y has cortometrajes que realizan nuestros alumnos de materia de cultura audiovisual, pues vienen recogiendo un amplio número de nominaciones, menciones honorables, incluso galardones, como el primer premio del Festival de Cine Educativo de España durante 2 años consecutivos. Un éxito muy, muy grande, pero una cosa que nació hay muy, muy poquillo, ¿no? Sí, sí, de feito está un pouco superando as nosas expectativas. O ano pasado comezamos con este proxecto un pouco para ofrecer ao alumnado unha ferramenta que poida poñer en práctica os coñecementos que hai que memorizar, ¿no? Un pouco para romper esta dinámica de o profesor explica, eles memorizan e logo no exame hai que verter, ¿no? Ou casi ás veces vomitar, pero non teñen a posibilidad de poñelo en práctica. Entón, quisemos facer que ese binomio teoría-práctica fose realmente interdependente, entón, pusemos en práctica este proxecto, que, en principio, ano pasado foi unha curtametraxe titulada Unha illa no medio do mar. Tamén era un pouco para experimentar nos mesmos, ver un pouco o alcance, até onde podíamos chegar. E, unha vez acabado, pois, o proxecto superou as nosas expectativas, comezamos a ser seleccionados non só en certames de cine escolar, sino en certames de cine en xeral, a recibir mencións, premios. Entón, o éxito foi tal que este ano o alumnado xa quiso participar dende o principio, facer os seus proxectos e en vez de un, pois tivemos 4, ¿no? Proxectos que se iban facendo á vez, 4 grupos, ¿no? Dentro da clase. Con que objetivo se lanzou esta iniciativa de ofrecer pois, unha cortometraxe por parte dos alumnos? Sobre todo, o que permite, permitía e sigue a permitir a cortometraxe, digamos, teorizar, memorizar, pero tamén traballar dun sitio práctico en todas as fases, é dicir, dende que hai unha idea, tamén escribir, non só en unha cuestión de imaxe, non? Hai que escribir un guión, hai que debuxar un storyboard, hai que facer un guión técnico, hai que facer un plan de rodaxe, rodar, e logo toda a postproducción, tanto da imaxe como do son. E tampouco quisemos parar aí, sino que fixemos, demos un paso máis, e fixemos a distribución, estamos en plataformas de distribución, e tamén, digamos, a estrea, ¿no? Cando somos seleccionados, que unha parte do alumnado poda ir a algún festival e tamén experimentar esa sensación de verse o produto acabado, distribuído e exhibido, ¿no? Entón, a pesar de que son producións realmente amateur, por a sí, sí, totalmente amateur, sí, sí. Teñen como unha distribución profesional dos seus roles de... Sí, bueno, a distribución tamén é amateur, porque te permite, digamos, estes canais de distribución te permite colocar o teu produto, pero normalmente, no noso caso, como un produto escolar, maioritariamente vai a certames escolares. Ou, por exemplo, en moitos festivais de cine en xeral, que teñen unha sección de xente moza, ou unha sección estudiantil. Ás veces non, ás veces estamos nunha sección oficial de un festival de cine, sen máis. Por exemplo, agora estamos no Festival Internacional de Cine Fantástico de Monforte de Lemos, cun proxecto escolar nun festival que, en principio, non selecciona a priori proxectos escolares, pero que seleccionou un dos nosos proxectos. No, resumiría precisamente aos roles de traballo, a distribución dos traballos, sí. É máis profesional, non? Intenta imitar sí, ese... intenta un pouco imitar, como ti dis, ou poñer en práctica o que sería un traballo profesional dese tipo, é dicir, como hai que escribir o guión, analízase na clase tamén un pouco para modificálo, para perfeccionálo. Ás veces hai condicionantes de produción, porque non temos evidentemente presuposto, ou a primeira curtametraxe que fixemos tiñamos unha cámara, e por exemplo este ano ter 4 á vez, algún deles pues, tivo que rodarse con móvil, o cal non, digamos, non tivo nada que ver na calidade final do producto, ni no seu funcionamento. Simplemente quería preguntar por eso, ¿cales son os medios que teñen disponibles os alumnos? En principio empezamos cunha cámara para todo o centro, é dicir, que poden participar un montón de alumnos, pero só hai unha cámara. E nada máis. Logo este ano xa temos 2 cámaras, pero nos, o que utilizamos tamén son os propios recursos do alumnado, ou da clase, ou do instituto. Por eso, moitas das curtametraxes pois, son gravadas e rodadas no centro, por unha cuestión tamén presupuestaria. Ás veces temos que sair a gravar algún plano ou alguna secuencia, pero tratamos, dende o principio, dende o proxecto, que sexa o máis doado posible, é dicir, que sexa no ámbito do instituto ou arredores e
e pensar que contamos cunha súa cámara e que a montaxe terán que facela moitas veces cos seus propios medios, nos seus propios teléfonos móviles ou nos seus propios ordenadores. Bueno, e como é o traballo, o día a día destes proxectos para os alumnos, que de que se ocupan eles, en que os axudas ti como docente? Eu como docente estou sempre detrás, dende a idea ata a fase de exhibición, digamos, estou sempre detrás. A última palabra sempre é do director ou directora, pero eu estou detrás como unha especie de codirector ou de coordinador, sinalando aqueles aspectos que poden ser mellorados ou que igual non funcionan. Entón, eles teñen que revisalo, pero ao final, digamos, a última decisión é deles, ¿no? Do director ou directora. Normalmente, en cada grupo de traballo hai un director ou directora, un guionista ou varios guionistas, a veces coincide co director e directora que está en ese grupo, ás veces non, e logo escolle director ou directora e fai un storyboard, un guión técnico e escolle un pouco o elenco que vai participar dependendo un pouco das necesidades, faise un plan de rodaxe que normalmente digamos que accidentado, posto que por moito que queiras somos un alumnado, ¿no?, adolescente, temos moi poucos medios e entón vamos facendo a salto de mata como que di moitas veces e cando se acaba, pois hai unha persoa que na grande parte das veces, pero non sempre, coincide co director que fai a postproducción, tanto de son como de imaxe. E tamén é verdade que a banda sonora tamén a fan eles, ás veces é outra persoa, ¿no?, da mesma clase ou de outra clase que fai a banda sonora, a cual está moi ben tamén, porque permite traballar, ¿no?, e facer esa montaxe con outra persoa de acordo a esa banda sonora. Bueno, ese proxecto nazou no Illes das Baladares, que ten xa unha amplia solera de que ten un proxecto educativo, pedagóxico moi particular. É precisamente este proxecto pedagóxico que permite que fomente ese tipo de... Evidentemente, é dicir, por poder se pode facer en calquera sitio, pero eu que traballei en moitos institutos, este foi o único lugar de momento no que tiven a oportunidade de poder desenvolvelo con todas as súas consecuencias. Noutros institutos sí que podemos facer pequenas curtametraxes, pero que nunca chegaban a estar acabadas de todo. Este, o apoio un pouco e o que te dís de acordo a este proxecto educativo, ¿no?, que respeta, que fomenta moito os proxectos no centro, permitiu que o proxecto, unha vez que nace, poida desenvolverse con unha, digamos, autonomía e entidade propia. E tras dous anos, como valoras tanto a disposición do centro como o traballo dos alumnos? Pois a disposición do centro boa, evidentemente é un traballo sen fin, ¿no?, por moito que... porque cando das clase vas a unha clase, das a clase, se acabou. Isto é un continuo dende que empezas hasta acabes, non hai tampouco períodos de vacacións, non hai Semana Santa, é dicir, a rodaxe, a postproducción, a distribución, eso corre, incluso agora no verán, seguimos estando en sitios, hai que contestar e-mails, hai que enviar copias, entón, a disposición do centro é moi boa e de alumnado tamén, é dicir, é un éxito, o ver eles mesmos que o que fan está ben e que é recoñecido, pois máis grupos se animan, porque dá gusto non só facer un proxecto, sino ver que ten un percorrido, non? Bueno, xa para rematar, tes en mente ampliar para este ano ou vas quedar en catro proxectos a vez? Pois eso depende de cada ano. O primeiro ano foi un proxecto, este segundo ano, de feito, eu tamén estou aprendendo un pouco porque non teño experiencia de anos. Este ano foron 4 e o ano que ven, pois son benvidos os que sexan. Se hai un, se hai 2, 3, 4, eso depende, claro, de cada promoción e das inquedanzas de cada promoción, pero tanto eu como o centro estamos a disposición de que se hai moitos grupos, pois apoiamos a todos os grupos. Pois aí queda iso, xa sabes, se alguén quere ten inquedanzas audiovisuais, o Illes Baladares está aí. Sí, bueno, hai tamén máis centros en Vigo, pero é verdade que nos facemos un proxecto especial, ¿no?, dentro do eido audiovisual. Moitas grazas por virarte aquí e moita sorte con este proxecto. Moitísimas gracias a vos por dedicarnos a atención e, bueno, a axudarnos un pouco a que se faga público, ¿no?, e a compartilo. Vemos na seguinte entrevista de Atlántico TV. Moitas gracias.